Ola a todos. Algúnha vez temos reflexionado en Alalá sobre o moito que cambiou o perfil dos gaiteiros e dos músicos en xeral. Esta noite queremos achegarnos ás novas xeracións, a vida, o concepto que teñen eles da música, as súas ambicións, e ímolo a facer a través dunha parella, dun dos dúos máis populares da música do momento. Chámanse Daniel Bellón e Diego Maceiras. Son novos, son dos auténticos cracks, como músicos, como compositores e como mestres. E ademais séntense libres para facer a música que eles queren facer, en a que hai espacio para as melodías tradicionais, para os sons máis contemporáneos e tamén para ritmos chegados de todo o mundo. Dani Bellón e Diego Maceiras son tamén dous dos músicos máis internacionais e máis recoñecidos aquí en Galicia, en que eles recoñecen que para iso antes tiveron que viaxar polo mundo. Son novos, xa vos lo decía, teñen 26 anos, pero levan máis de 20 tocando, formándose, soñando coa música. Así que se eu fora un de vos, esta noite quedaba aquí connosco cos da Alalá, en Fene, para ver a Dani Bellón e a Diego Maceiras, porque son dous fenómenos. Estrelas? Non, para nada. Nin nos sentimos, nin queremos sentirnos. Nós facemos un traballo como outro calquera, cada un fai o seu e nós temos este grupo, temos a escola de música, é o noso chollo, disfrutamos do noso chollo, e encima nos aplauden, maravilloso. Non nos gusta poñer fronteiras. Non nos pechamos, non poñemos unha barreira nin na tradicional, nin no folk, nin porque non o jazz, porque non outras novas músicas de outro corte. Dani Bellón e Diego Maceiras son novos aunque sobradamente preparados. Pertencen á xeración Antinini. Con 26 anos xa viaxaron por medio mundo. Teñen 2 discos no mercado, un a dúo e outro con quintento. Boas carreiras musicais. Dani, por exemplo, é o gaiteiro con máis títulos da historia de Galicia. Son emprendedores, teñen a súa propia academia de música en Fene e con todo isto pois son tranquilos, sencillos e tocan co propósito de divertirse e facernos sentir a música como eles a sinten, con ledicia e calidade. Que eres o gaiteiro máis premiado da historia. Bueno, si supoño que será axudado tamén a que hai máis concursos hoxe A ver, pero dito así, con 26 Sí. anos, se falamos desto xa hai uns anos. Sí, xa hai que non vou, sí. Eu non sei, eso pesa. Bueno, axudou, a verdade que nos, pues, incluso a hora de tocar por aí axuda, non? Pero bueno, non quere dicir que sexa mellor que ninguén, ni moito menos. Eu tiña metas, iba marcando metas. A primeira meta era ganar o Constantino Bellón, primeiro lugar porque era o concurso que toda a miña vida vin, o primeiro, sendo daqui ademais. Gañáchelo 3 veces? 3 veces, e esa era a miña meta, dixen cando gano 3 veces non volvo máis, porque... Ai, que non gañen 3 veces. Sí, no, é dicir, primeiro era ganar, eso era o primeiro, que por sorte con 16 anos tuve a sorte de ganalo, e a partir de aí dixen, bueno, pois, quen ganou máis veces? Pois
Pepe Amonde 3 veces, por exemplo, eu tamén. Como Indurain, se gano algún seguido, vale máis. Entonces, cando chegou ese momento, parei. É verdade, tens que poñerte así esas pequenas metas, porque no mundo da música popular e si de concursos e tal, é que non tiñamos moita opción. Entonces, había que facer. E máis un gaiteiro solista. Dende que era un neno, Dani gañou 35 premios como gaiteiro, intérprete e compositor. Ademais dos Constantino Bellón destacan 4 galardóns gaiteiros de Soutelo, pero quizáis o de máis repercusión foi o premio Macallan, que gañou no Festival Intercéltico de Lorient en Francia. Un galardón que nomea casi o mellor gaiteiro do mundo. Para que vos fagades unha idea, en Galicia gañarono, por exemplo, Edelmiro Fernández ou Carlos Núñez. Por que os gaiteiros tedes tanta paixón por ese trofeo? Por qué? Eso é un reto para o gaiteiro, tens que tocar música asturiana e música bretona, que foi o ano que ganei eu, o primeiro ano que había que tocar música bretona, pois eso xa te mete nun terreo que non é habitual. Entón, eso é moi atractivo, porque claro, é un reto, non? Especial, porque ten moita repercusión, ali a prensa ten un montón de... Bueno, pois digamos que lle tende moito. Agora, especial nese ano para min tamén foi que ese ano tuve un accidente de coche con meu pai e fun sin ensaiar. Bueno, pois chegamos ali, foi todo tal e saleu de maravilla. Entón ese premio pois é moi especial. E o premio cale? A parte máis importante, que era unha botella, non porque sexa unha botella de whisky, pero senón que era o emblema. Espera que a temos por aquí. Temos aquí o compañeiro que nos va a enseñar a botella de whisky, detrás vos, pois vaya, premio unha botella de whisky. Sí, unha botella que vale máis que o premio, casualmente. A ver, como isto? Vale máis económicamente? Sí, vale máis económicamente, unha botella, non sei se 30 algo de anos de reserva, unha botella de Macallan, como se pode ver, está sin abrir, agardo para... Está selada aquí, Sí. Para que agardas? Para a miña boda, por exemplo, se algún día me caso, podo agardar, ou para unha ocasión especial, non se sabe que ocasión, Vas casar? A ver, esperemos que sí. Digo eu, algún día. Non sei cando, pero supoño que algunha vez sí. Tes moza? Sí, teño moza, sí. Entón, unha cousa empezar a ter un pouco máis de sentido. Pode ser para ese momento, eu coido que sí. Dani só podía formar parella musical con outro crack como el, Diego Maceiras. Ademais de facer carreira no Conservatorio do Oviedo, leva co acordeón en riba dende os 11 anos e formándose cos mellores acordeonistas de Galicia. Como os dous eran de Fene, son amigos dende pequenos, e aquí, na casa de Dani, son incontables as tardes que teñen pasado cumplindo dos vicios comuns, as gominolas e a música. Aquí foi onde empezamos a artellar temas tipo este. Como Diego Maceiras era o primeiro disco de gaita acordeón, puramente. Entonces, cando metimos saxo e temas estes, pois empezamos a facer o mundo ao revés, non? É dicir, tocar temas de gaita, algunhas cousas co saxo e temas onde nunca iría a gaita, por exemplo, un blues ou cousas destas, meter a gaita, ao revés, xusto ao revés. Fixemos eso, e era por aquí, aquí era onde artellábamos cousas dese estilo. Que queríades daquela? Queríades ter éxito? Queríades ter fama? Queríades gravar discos? Que queríades? Non, fama eu creo que non a queremos ter nin hoxe, nin mañá, nin nada. O único que queremos é facer as cousas ben e que nos escoite como calquera outra cousa, como que é carpinteiro, lle recoñecen o seu traballo nos na música e nada máis. Aquí gravamos. Sí, a nosa maqueta. Tínhamos aquí o ordenador, un ordenador humilde e ensaiábamos... Nada, me acordo que tiñamos un pé de micro, sin soporte, unha pinza no tornillo, así. Gravamos primeiro, se me equivoco, o acordeón e despois as gaitas por riba, a gaita. Saleu este CD, que tamén lle fixemos noso o deseño. A que non soa tan mala maqueta que fixeron eles mesmos? Pois iso mesmo debeu pensar o produtor que a escoitou, porque non pasara un ano e a maqueta transformouse no primeiro disco a dúo. E se a primeira actuación que fixeron xuntos foi nunha romería en Fene, a terceira xa foi en París. O éxito foi inmediato e comezaron a viaxar por todo o mundo. Estados Unidos, Bélxica, Francia, Polonia. Non cumpliran os 25 e xa levaran a súa fusión galega por medio planeta. E todo dende aquela primeira maqueta. Hoxe si vos saludamos desde Moscú. Unha das cousas que facemos en Diego Maceiras é viaxar. Tocando música con sabor galego, de logo. A gaita chega lonxe. Que aprendeu de todo eso? Que se ve? Pois o bonito que é Galicia e a sorte que temos. Eso o primeiro que sempre dicimos. Eso é o primeiro. E moitas veces a pena que estando nun sitio tan bonito que pouco se recoñece a nosa música e é unha pena decir o que é verdade, polo menos eu o digo sin medo ningún, e é que sentirse máis a gusto tocando nos outros lados que na túa propia casa. Estades máis cómodos tocando en Rusia que en Galicia? De feito, temos
representante en Rusia. É curioso, pero é así, unha representante solo para Rusia. O sea, de ir 2 días a tocar, a xente ve ese respeto de fan cola para ver a que é ese instrumento que sona así, unha gaita, esa curiosidade. E ata as palmas, as levan todas a tempo, que impresionante. A cultura musical que ten. Perfeccionista musical. Que por eso vamos, é unha pasada, non? Ti desde arriba dices, joder, isto é increíble. Dice, pois eso é un entorno Ou os aplausos previos, non? Esos de... Xa non nos acordábamos deso, cando empezan así, en Rusia, para que empezáramos, quentando o ambiente, en vez de, a ver, non, ese respeto de empezar, facía moito tempo que nos coitábamos, dende Francia, non? Poñen os pelos de punta, verdad? Sí, Ese aplauso de se me poñen a min agora, non é polo frío, é por eso. Ainda que eu cambiaría eso por un concerto así aquí, por exemplo. Claro, outra vez no Teatro Jofre, sin dúbida. A próxima vez que vexamos estes dous homes tocando no Teatro Jofre, necesitan quentamento. Que saibades. Sí. Señores, sodes fillos dos 80, os anos da movida, que si o punk, que si o pop, que si o... Bueno, daquela moito non nos enterábamos, non? Pero bueno, éramos carrechiños e moito non nos tocou de cheo, pero bueno, non nos colleu tampouco moitísimo. Mira que pintoresco nos vai a quedar Sí, esto. quedou. Que ben. Ois, Son os extras. están contratados, Están contratados para darlle viriña aquí ao ala. Nos 80 mellor non vos enterastes moito, pero si xa vos enterastes nos 90. Nos 90 vos erades pequenos, Son Goku, Bollicao. Pois sí, Tal cual. Un pouco de como era a vosa vida nos anos 90. Carencia ningunha? Non, por sorte, a verdade é que iba todo ben. Os dous empezamos na banda de gaitas Airiños de Fene e bueno, Pero rural. as vosas referencias, a ver, por exemplo, as cinematográficas, as de televisión, as de música, un pouco Ah, para moi ben, ilustrar o contas. momento. Cales serían? A ver. O bocata de nocilla e o xabarín. Ese era o O xabarín, momento. Ese era o Efectivamente. momento de merenda, era... Sí, sí, sí. Vamos, Ese era tal. eso senón non había infancia. Ti eres consciente de cando tes así as primeiras referencias musicais que te dixera e a mí isto gústame? Ser, a mellor, sí, bueno, xa a miña abuela, que sempre colla pandereta, empezaba a cantar, unas comidas así familiares, Navidade e tal, ou colle a botella de anís, o meu tío, e veña empezar aí a rascar, e, bueno, é dicir, facer festa, non? Festa tradicional, familiar, de sempre. Sí. Quen era o que lle tocaba o gato? Eu Ti era o que era? lle tocaba o gato. Sí. Eu lle tocaba o gato, o can e nada, sí. Hasta facelos inmunes a todos. Cando os humanos marchaban. Tocaba ya todo, sí. Desde
desde moi pequeniño a música xa estaba metida nesta casa. Entonces aos 4 anos xa empezou a pandereta, entonces xa nunca pediu que tocar. Dani empezou moi novo a tocar, non? Se empezaba cando iba ao Tirso, bueno, a un colexio, que tocaba a flauta. E xa decían que era moi bon e que era mellor que dera as clases el que algunha mestra. Un día sentíamos tocar o hino da alegría e decíamos, tache grabado. Non, mamá, dixo o meu maior. Non, estado tocando. Nesta casa só había partituras, fotocopias de partituras e 50.000 flautas na mesa, en todas partes. Hasta no baño, non? Levaba música, sí, ocarinas e todo eso, sí. Que foi? O noso primeiro ensaio, xuntos. Foi onde nos coñecimos desde... Onde aprendimos a técnica das hueveras. Sí. Sí, que, bueno, onde aprendimos a pegalas tamén. Efectivamente, nós mesmos pegamos estas hueveras. Estábamos todos de chavaliños aquí na escaleira, e veña, pegar hueveras. E que de feito quedou a medias e así sigue hoxe en día. Había como 8 gaiteiros en 20 casas. Entón, todos baixábamos en tropa para baixo, non? Para aquí para ensayar. Aquí é onde se roda non? Hoxe en día parece a gaita en todos lados, en millóns de sitios, está xenial. E nos conservatorios e tal, pero eu sempre direi que falta unha asignatura, aí, sempre, e é a alborada. Non a peza alborada, sino ir da alborada. Ti falasme de que vos gusta, bueno, xogar, non? Xogar cos instrumentos, xogar cos melodías, xogar co tradicional, con sons ao mellor máis contemporáneos, con ritmos de outros lugares. Tiñades tamén ese concepto claro cando vos xuntastes da música que queríades facer? Sí, foi evolucionando claramente, pero sí tiñamos esa visión ata hoxe, e creo que a seguimos tendo. O cal non quita que fagamos, por outro lado, pois, música popular puramente ou en calquer tipo de formación, ou gaiteiro solista. Atrevestesvos a facer grandes cousas sorprendentes, como mesturar a muñeira de Ponte Sampaio coa Pantera Rosa, coa música da Pantera Rosa. Si, deses xogos, non, sempre nos gustou facer moitos, como chamamos, espichos. Ese é o voso espicho, a vosa creación. Explicádenos aí que é o espicho. Palabra así da comarca, digamos, non? Aquí un pouco, bueno, ou fenesa, xa non sei... Non sei, é difícil a contalo, pero... Sempre nos gustou un pouco, digamos, ese humor inteligente, por decirlo así, non? É dicir, o de estar aí, que estar atentiño para meter esas cousiñas. Nos gustou ese... Xogo, simplemente. Ese xogo, que se... Eses xogos son de pura improvisación. Nacen así, e temos esa unión do pique, non? De estar tocando, outro fai isto e outro xa responde con outra cousa ata sacar a risa no escenario, non? Estás tocando e de repente escoitas o inspector Gancho e dices, coño... Claro, non sei o que decías ti antes, puristas que dirán de todo isto, non? Hai de todo, pero bueno, oye... Eu tamén son purista noutras facetas e o ideal é ser polivalente, sen dúbida. Os padres son veciños de aquí e foron os padres, a madre a que me recomendou que poderíamos facer con el. Foi o meu primeiro contacto co acordeón, nunca tivera, bueno, me deixaras unha, de feito,
Fora un pouco a casualidade da vida, os ser veciños... Sí, ademais estos chavales teñen o que lle pasa a toda a chavales jóvenes, non? Pois teñen reflejos con unhas explicacións que se lles dea engranan moi pronto. Ande botei aquí ben horas facendo botou- exercicios, escalas daquel método Anzaghi, non? Anzaghi era o que se fixo para... Me tienes que deixar porque para botar un ollo... Eso faz unha copia del que precisamente está aquí. Anda, sí, señor. É moi práctico Que mítico, sí. o sistema, Ojo. Se facemos unha copia, xa estamos cometendo un fraude. Pero entonces, pero falámoslo en secreto, non? Sí, hombre, que tampouco hai, isto non é onde topalo tampouco, se non compraba. Sí. Antes do acordón toquei un poquinho a gaita, non son gaiteiro, toco a gaita, pero non son gaiteiro. Tamén toquei o clarinete, tampouco son clarinetista, pero toco todo a medias, pero bueno, digamos que... Acordeonista sí, non? Acordeonista, bueno, me considero acordeonista, eso sí. Sí que, bueno, é outro instrumento máis divertido. E de Manolo Cociña, pois me quedou un pouco eso, non? Ese cariño, o sentimento que lle dá, non? Sobre todo é o máis... O que máis costa, non? Sobre todo expresar na música. Un pouco o seu fraseo, esa cousa, porque se pode tocar moi planiño, pero pode... En cambio, bueno, lle colles o sentimento, non se ve que toca de verdade con gusto. Un dos momentos complicados na vida de todo músico é cando lle ten que decir aos seus pais que quere dedicarse á música. Dani e Diego tuveron a comprensión dos pais, aunque o de ter un fillo músico sempre xera algunhas pequenas dúbidas. Pois a escola que ten agora, nun conservatorio ou algo podrá vivir, pero se non... Solo de tocar é difícil, pero de concertos... compaginando... Que é unha profesión que, bueno, bonita sí que é, pero... Non a todo mundo, cando ibas a Stano, cando acababas o chollo non te aplaudían. Eso é verdade. O sea que, bueno, eso é verdade. É ben recoñecido. Ni me botei 40 anos traballando, nunca o traballo me gustou. Polo menos, se che gusta, pois moi ben. Tenes en Fene unha escola propia. Sí, eso é. Un día, unha tarde, decidímoslo. Vámoslo facer, eu turrei por Diego Máximo. Ademais, unha escola de un grupo. Nos queríamos... Nunha hora me convenciches. Sí. Dixen, ai, vamos. Eu recordo vos que teñen 26 anos. Que fixesen todo isto con 26 anos. Bueno, lo de la escola, este é o punto de secretaría e de, bueno, a modo de recibidor, non? E logo xa temos máis pa aquí. E é unha aula que usamos así como percusión, batería, guitarras, a veces está aquí a batería, a veces está lá, é dicir, dependendo un pouco do día. É un chollo entre dous, non? Para facer aquí. Despois temos aquí esta aula que é a aula todo terreo para cursos, insonorizada, justamente. Temos aí un chollo feito por nós. Sí. E os pais de familia, que tamén nos axudaron. Sí, a verdade que as familias entre os pais e a vos. Tamén, familias, se non para ponerles, a verdade que Irmáns. isto ainda estaríamos hoxe... E agora aquí chegamos á nosa zona. Esa é a miña, a que está todo desordenado é a miña. E bueno, aquí pasamos gran parte do tempo, sobre todo entre aulas e tal, pois eso, o noso espazo este, o tele, con a nosa consola, por suposto, que Diego non usa moito, pero sí. Toda a atrapallada que temos aquí. E o cartel Espantanenos. E solo personal autorizado. Particularmente eu sinto como na casa, pasamos moitas horas ao día aquí, moitísimas. Eu non sinto que traballe, quero dicir, nin estando aquí, nin cando vamos aos concertos. Por eso sempre digo que somos uns afortunados por poder vivir do que queremos, non? Outro día nos dixeron por aquí que xa non se podía aparcar na rúa, o sea que unha boa sinal. Música popular que vayan vendo tamén como algo do que non hai que avergonzarse, sobre todo os nenos, non? E non vivir como na nosa xeración, como casi con vergonza dicindo que facía este tipo de música. Eu quero que os que saian daqui polo menos han de salir con esa teima de que non son menos, sino máis que outros, non? Me teñen chorado alumnos, dicir, por favor, non me fagas tocar na festa do colexio a gaita. Ai, non me digas eso, sí? Porque se ríen os compañeiros del, ou dela, non? Sobre todo as rapazas é moito peor e é absurdo. Digamos que o que toca a guitarra eléctrica non sempre mola, sempre todas con os colegas, que guai, non? O acordeón xa, un acordeón xa non é o mesmo, non? E a gaita Claro, moito peor todavía. Pero en gran medida a culpa temos a nós mesmos, por non echar peito. Eu cun compañeiro unha vez preguntaronlle, ti que tocas? Tocaba varios instrumentos e nunca poñía por diante a gaita. Eu podo dicir, e direi sempre toda a miña vida, que toco varios instrumentos, sí, claro, pero que primeiro direi sempre
Toco saxo, toco gaita, toco clarinete, nunca diría, son clarinetista, bueno, instrumentista de vento. Non, eu son gaiteiro. E serei aquí, en Madrid, en Bruselas, onde vayamos, non? Se eu lles pido a Diego e a Dani que revisen os bolsillos, estou convencida que os dous andan aí co iPhone. Sí. A mí que xa me costa distinguir o que é un iPhone, dun iPod, dun MP3, dun... Sí, temos... A mí que me costa un mundo, aí o teñen. E é curioso, porque o mundo cambiou tanto que antes un gaiteiro afinaba, poñía aquí pi... pero agora non. Agora temos aquí o noso afinador, bueno, todo portátil, o noso metrónomo, o noso tecladiño. Que tendes aí? Explícadenos, os que non entendemos. De todo, material didáctico, é unha cousa que che cambia a vida, de verdade. É dicir, afinades con isto. Bueno, non, vale na axuda, cando hai varias maneiras de afinar, se eu toco solo non fai falta, pero se toco por este señor para non estar, dame unha nota, dame outra nota, poño aquí o trebello, en vez de levar un afinador así, xa vou co meu teléfono, teño cuidado de ter batería, non máis. Unha cousa que eu fago cos meus alumnos, especialmente os de Madrid, que vou cada 15 días, é ter absolutamente informatizados, necesito unha grabación, enseguida, pin, grabas, mandas, aí o teño, non? Ter as clases con foro, por así decirlo, un foro entre eles. A música ten que estar viva, non? E eso, as novas tecnoloxías permítencho, inclusive dentro do teléfono, o sea, que tamén é unha... Tes aí un pequeno piano, tes aí o teu pequeno acordeón... Tamén, claro, re menor, non? Sí, eu fago re menor. Eu non atino. Non se pode tocar así, todo planiño, ou se pode facer un pouco máis de... Xa temos unha edad que non é igual que se fóramos un rapaz novo que eso, pero vamos lle dando. Como personas son excelentes e como mestres eu entendo que é unha maravilla. O dedo pulsado xa na tecla, no do, pouco a pouco que sone... Un pouco máis, vamos subindo, tiramos aí o fuego, tiramos máis, o queremos de forte, e ahora vamos recollendo, ahora pouco a pouco que vai sonando menos. Eu xa escuitar a Diego e xa escuitar a Daniel, dixen, é a miña ocasión. Prácticamente comprar o acordeón e vir aquí a empezar de cero. Non penso deixalo, salvo aparezca un día que haya que levarme para o cementerio, non hai... Ahora, mentres que os dedos vayan... Vai morrendo a nota. 1, 2, 3, 4. Pero un pouco máis. Bueno, non te preocupes. Vamos pouco a pouco. 1.
A vida de clases na academia é trepidante e tedes dende batería ata gaita, pasando por guitarra. Os músicos do grupo tamén son mestres, xa vedes. E atención, teñen máis de 100 alumnos. Iso implica un traballo, e aunque Diego e Dani xa teñan mestres contratados, hai que facer administración, recepción, xestoría, plans de estudos, logística, en fin, 100.000 trámites. E que nos fai todos? Pois os 5 en 1, os polivalentes, os multitarefas de 26 anos, Diego Maceiras e Dani Bellón. Diplomas, as tarxetas, carpetas... Ao final facemos a man, non? Mellor. Facemos a man e listo, casi mellor, menos lío. Esta era, verdad? Sí, desde os 60, eso é. Cando me meten cousas xa máis económicas e máis puramente de xestoría, eso xa... Eso leva el. Nas contas, eso máis ou menos, sí que vou levando aí, vou tendo aí todo apartadiño e ben organizado, que senón... Xa está, listo. Vale, Gracias. Hasta luego. Chao, a gusto. Chao. Xa xestionas eso. Xa. Os de hoxe... Si, están todos. Teño todos. Xavier é o último. Temos que aprender a levar nosas contas tamén e todas as historias. Facemos unha escola autónoma coa marca Bellón Maceiras e nós mesmos o facemos. É un chollo autónomo, totalmente. Pero non, si, isto. Un chollo feito. Xa estou vendo... Tiene que estar con Miguelito, Sí, é verdad, tens que dar ali. E os recibos. Lo acabemos, ás 5 e pico, sí. Quedas 9:15, non? Sí. O lunes. Bueno, veña, ahora xa veremos despois, vamos tomar unha Coca-Cola e un pinchiño. O pincho sempre beben así ao mediodía, antes de comer, para... para facer fame. Bueno, aquí teño o meu espazo vital e privado, digamos, onde teño, bueno, unha pequena división dos discos, de jazz, que a mí me gusta moito jazz, estudiei jazz en Madrid e sigo estudiando. Teño dividido, non? Como está a miña vida, dividido o corazón na música, por exemplo, as cousas de gaita, teño por aquí, e o de jazz, parte de estudio, parte de libros, bueno. E aquí é o meu sitio onde, pois, bueno, facemos algúns dos arranxos dos temas do disco, fago por aquí co piano. Borra todo, non dou feito, E despois teño así cousas que teño moito cariño, uns dibuxiños que simbolizan
a min tocando a gaita e a miña moza tocando a gaita tamén, que é gaiteira. Unha reproducción que me fixo unha alumna de Madrid, que fai cousas preciosas como esta da miña gaita, tal cual. Música de tango, Astor Piazzolla, un debuxo de Bill Evans, que foron ver un concerto me regalaron tamén, un saxofón, que ademais é o meu modelo, o meu saxo que lle teño tanto cariño, que é un Marseille. Bueno, isto é un pouco o meu rincón de traballar e de disfrutar, non? Póñeme nervioso, non é o meu instrumento, macho. Non sei se vai a fer. Despois un regalo que lle teño moito ao Garimo, que é este disco original de Aires da Terra. Son coleccionista e me gusta ter un disco original. A pesar de que o noso disco saíra en iTunes, en Spotify e tal, gusta meter os originales. Tamén está claro que hai que abrir esas novas tecnoloxías, pero o disco físico, ter un disco sempre é unha emoción. Fusionar o moderno e darlle ese protagonismo á gaita que ten que ter, e non é outro que aparece de igual a igual que outro instrumento. Eu amo a música por igual, non? A fórmula da fusión destes rapaces gusta, e a proba é que dende que comezaron como dúo no 2005 xa tocaron en Estados Unidos, Polonia, Rusia, Reino Unido, Francia. Aquí están nun concerto que deron en Cosquín, en Argentina, no que tocaron este fermoso Solo le pido a Dios con Dulce Pontes. Que como se lle chama isto? Pois folk galego con músicas do mundo ou simplemente unha fermosa peza adaptada á gaita por Diego e Dani. Ampliastes o BM2, Bellón Maceiras 2, a BM5, que é o quinteto. E, bueno, este é outra experiencia distinta tamén, non? Claro, digamos que había que... Hombre, estaba un pouco evolución natural, foi, non? Por así decirlo. Digamos que traballamos moito a dúo, acordeón, gaita, e queremos crecer un pouquiño, é dicir, nova experiencia, nova sonoridade, e contamos, bueno, aparte ca sorte de unha xente que Miguel Amas, Cabe, Juan Tiraquero, é dicir, nos viñamos así da música da tradición, e os outros, pois tamén eso, lle gustaba que si blues, que si rock, que si country, que si jazz. Claro. É dicir, foi estudia nunha cousa, outro non. Foi un remexido, o sea, pero vamos, que penso que nos compenetramos moi ben, todos nos amoldamos, e chegou eso, non? A esa fusión. O concepto musical do grupo, infusión de hierbas, de todo tipo de hierbas aromáticas. Todo vale. O aporte de cada un é magnífico, isto é liberdade total. Sempre hai... E isto é... E iso faime moita... Aprendo moito con eles. Eu veño do mundo do blues, de toda a vida, levo 19 anos tocando blues. Cabe ten blues, jazz, rock. Migueliño tira máis o funky, pero tamén toca de todo. Entón é unha amalgama de músicas e de estilos e de conceptos, cunha base tradicional, pero aberto a todo. Aquí andamos por fin, penso que casi 3 anos despois tocando por primeira vez co quinteto, aquí na nosa casa, en Fene, cun frío de medo. Eu o único ritual extraño que fago é sempre é unha manía, que se non a fago non quedo tranquilo, darlle un bico a cada parte da gaita para ver se afina, é un pouco ridículo, pero o levo facendo dende, pois non sei, dende o ano 96, que cando empecé a tocar sempre o facía. Agora temos a nosa concentración habitual, eso sí que é habitual. Este é o noso preparatorio. Panadiña, tortilla e chorizo, eso que non... A poder ser que non me falte, non o temos sempre, o sea, non... Pois no escenario nos gusta pasalo ben, ante todo, que sone ben, de algún xeito, que sone ben arriba, que sone ben abaixo. Se esas cousas se cumplen, normalmente arriba o pasamos ben. A primeira sensación que teño ahora mesmo é, a primeiro é frío.
O segundo, ganas de comezar, como é normal, parece que, bueno, máis ou menos vai chegando a xente, máis da que esperábamos, de verdade. Que penso? Pois, hombre, no momento sou estar bastante concentrado no que toco, entonces non estou aí, me están mirando, estarei gustando, non, eso non... Quizás despois sí. Penso ás veces en que presentar, porque teño que presentar eu ás veces, gustame improvisar, pero ás veces digo, que tema vai agora? Teño que facer isto, facer outro, ou ando cambiando entre saxo e tal, eso máis ou menos é o que penso cando vou seguro. Cando non vou moi seguro, vou pensando nota a nota e xa me chega. Pois moita emoción, porque realmente nunca pensei que Dani iba a ser un chaval así, non? Músico sí, pode ser, pero máis que músico unha grande persona. Entonces, como nai, pois todo me satisface, claro que vou a decir eu, non? Diego é bastante tranquilo. Ten moita paciencia. Moi reservado, simpático cando quere estar, cando está en grupo pequeno. Bueno, paciencia, pero tamén é moi perfeccionista. É perfeccionista tamén, ten que ser como quere el e non moverse nin a un lado nin a outro. Era tímido, moi tímido. Pensábamos hasta leválo a un psicólogo, porque decía o pai que nunca subiría a un escenario e tal, non? E agora estou sorprendida da forma que ten, do xeito que ten de desenvolverse. E como músicos, uns musicazos, claro. Como compositores, como facendo arranxos, como intérpretes e como todo. Moi ben, un 10. Falademe do futuro. Porque, bueno, conocendo vos xa estaredes dando a matraca pensando en algo que dentro de con 30 anos... Que... Bueno, xa fixemos eso, dúo, quinteto, escola, estamos pensando en facer unha liña de rompa interior, pero... Diseño de bañadores? Quizás máis adiante. Algúnha cousa máis que queirades? Bueno, temos un montón de proxectos, sí. Estamos ahora con un tamén co que fomos a Argentina, xustamente se chama El Viaje, que é un viaxe dende Galicia a Argentina pasando por Portugal, con Juan Carlos Cambas, Dulce Pontes, e, bueno, pues íbamos traballando un pouco niso, pero hai moitas máis cousas, moitas máis inquedanzas. Queremos tamén seguir co dúo, seguramente un das seguintes cousas que teremos vai ser un novo disco a dúo. Temos moitas máis cousas, pero Cando a parella funciona. Sí. Pero sobre todo hai que manter, hai que tratar moi ben os alumnos, telos ali, que estén contentos, e eu creo que falaría polos dous e non mentiría si damos a cada xente que disfrute da música solo un cuarto que a nós, e que lle guste, que vaya a tocar por aí, calquera lado, para min sería a maior satisfacción, moito máis que un disco.